A pasada semana eran os propios médicos os que alertaban da precaria situación que estaban a vivir no Centro de Saúde de Ribeira ante a escaseza de persoal. Agora o BNG faise eco desta denuncia a través dunha iniciativa parlamentaria na que demandan a cobertura das ausencias dos profesionais para garantir a asistencia presencial. A sustitución inmediata, sin ningún tipo de dilación, do persoal, tanto sanitario como non sanitario, que, por calquer circunstancia, non este activo no centro. Ben por unha baixa médica ou por outras razóns, por un permiso, por unhas vacacións ou por unha reducción de xornada. Que se sustitúa inmediatamente. Segundo, que a maiores se reforce o persoal que actualmente debería estar no Centro de Saúde de Ribeira e que non está, que se reforce, porque xa era escaso antes da pandemia e agora é absolutamente insuficiente. A situación máis grave dáse en pediatría, onde os profesionais da quenda de mañá vense obrigados a dobrar turnos para dar servizo pola tarde ou contar con facultativos de outros centros. O mesmo acontece co persoal de enfermería, posto que nin sequera se cubre a ratio dun enfermeiro por médico e cos auxiliares administrativos. Fan falta PSXs e neste centro para toda a poboación que teñen que atender son realmente insuficientes. O persoal de enfermería, outro punto débil do Centro de Saúde de Ribeira e da atención primaria en xeral no noso país. O persoal de enfermería neste centro non chega a cubrir os cupos dos facultativos, é dicir, o ideal é que para cada médico, para cada cupo de médico, exista unha persoa de enfermería, un profesional da enfermería. Pois ben, isto aquí non está a ocorrer. Pero é máis, non só non ocorre eso, sino que as baixas, por calquera circunstancia, baixas médicas, vacacións, días, permisos, reduccións de xornadas do persoal de enfermería, non se están a sustituir. Ademais da falta de persoal, dende o BNG denuncian a escaseza de medios e o espazo insuficiente das instalacións, polo que demandan a ampliación do centro. Efectivamente, viamos unha reunión, viamos como se vendía que había varios proxectos en marcha, varios borradores para poñer en marcha. Un ano máis tarde dicíase que en 2019 estaría plenamente operativo, estamos en xaneiro de 2021 e o centro de saúde segue sen ampliarse e segue sen ter a dotación de medios tanto humanos e materiais, suficiente, non? Lembran que esta actuación xa fora comprometida polos Sergas hai 3 anos.